Os veciños de Escarabote están de enhoraboa, xa que o Concello procedeu nas últimas semanas á sustitución da tubaxe en mal estado na marxe do río de Agromuiña, que provocaba un vertido que afectaba a praia de Peralto. No ano 2016, este areal, empregado por moitos veciños da zona e tamén turistas, causou baixa no censo oficial de zonas de baño de Galicia pola clasificación insuficiente. A pesar dos numerosos intentos nestes últimos anos por solucionar o problema, este nunca chegaba a producirse. Fixemos dúas actuacións, unha primeira fase, que foi unha inspección toda de con cámara hidráulica na canalización toda de Plugreais, e detectamos este erro que había na conexión de fecais, que provocaba estas dúas saídas no peirao. Entón, a segunda fase xa foi a acometida. Renovamos, dotamos de 100 metros de tubería de tubaxe nova e está funcionando completamente xa, correctamente. Foron 100 metros de tubaxe que van desde Angramuña ata Avenida de Compostela e é un vertido que xa queda solventado despois de fai anos. Esta actuación súmase ao plan de control de vertidos deseñado polo Executivo local, que ten como obxectivo solucionar de xeito progresivo aqueles vertidos localizados en diferentes zonas do concello, e tamén para evitar que se produzan outros novos. Temos algunha máis, porque ademais, como vos comentaba, temos algún vertido que tamén xa é histórico e vertendo en algunha playa do noso municipio, e é certo que algún se producen dentro incluso de vivendas particulares que fomos quen de localizar, tamén con un seguimento, unha inspección a través de cámaras e inspeccións por parte do Departamento de Medio Ambiente, e xa estamos traballando nelas. De feito, xa se executou un plazo de actuación que se deu ao propietario para que regularizase esa situación dentro das súas propiedades, e estamos facendo un seguimento porque esperamos que xa en breve tamén deixen de ser vertidos importantes que están afectando os nosos areais, e que en verán sempre son máis vistosos, máis agravantes, porque teño unha visibilidade en zonas de ocio como somos os areais, que é unha mágoa por non ter atendido, que durante estes anos nos privara de disfrutar de areais e do que están xenerando no propio medio ambiente, bancos marisqueiros e demais.